Fai entrega novamente a conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda e recollen Cecilia López Muiños e Juan José Otero Vázquez. Escoitamos a continuación as palabras de agradecemento de Cecilia López Muiños. Bueno, ante todo, moitas grazas, estamos moi honrados por este premio, por compartilo con este elenco de profesionais. Para nós é unha honra poder formar parte destes premios. Bueno, neste equipo, aquí falta parte do equipo, porque esta obra que nos está a dar moitísimas satisfaccións é unha obra moi modesta, pero a nivel Galicia, a nivel tamén fora de Galicia. Estamos super contentos de poder exportar a arquitectura galega con un tipo de materiais, utilizando sempre materiais autóctonos, e, sobre todo, neste caso, que foi unha obra afectada pola vaga de lumes do ano 2017, que asolou todo o sur de Galicia. Foi unha obra moi complexa, porque foi a primeira que se rehabilitou. Temos que dar as grazas. Isto non sería posible en tempo e forma, por suposto, sin o apoio da Xunta, do IGUS, que en todo momento axilizou moitísimo o patrimonio, todos os informes sectoriais e, sobre todo, outras institucións como a Cruz Roxa, que tamén axudou, o Concello, que fixo a labor acelerou moito nos procesos para poder cumplir en 5 meses, poder acabar esta obra que, como podedes ver, foi unha obra desde cero, unha rehabilitación porque quedou totalmente destrozada. Simplemente mantuveron sempre a pedra e a madeira, e nós reivindicamos outra vez pedra e madeira e volvemos construir cos materiais tradicionais. E penso que todo isto foi posible, gracias á colaboración inestimable, sobre todo do constructor, que traballou día e noite para conseguir que esta obra chegase a bon fin, con un resultado que vedes, non? Dar as gracias a todos os presentes, sobre todo reiterar, sí, que este é un día importante para todos, pero sobre todo tamén o recoñecemento a Manolo Gallego, que é un referente a nivel nacional e mundial, importantísimo, non? É o día del, podemos decir que é o día que representa a súa obra, non? Nos simplemente tratamos de facer coas nosas, co que se nos presenta, facer unha arquitectura o máis respetuosa co entorno, é o que tratamos sempre coas nosas obras. Estamos moi contentos de estar aquí. Moitas grazas a todos e aos finalistas, que teñen tamén hai un gran nivel, tanto nos premiados como nos finalistas. É difícil establecer un límite de a onde chega un e outro, non? A verdade é que todos os premiados hai un gran nivel. Moitas grazas.